destacar a importancia que tuvo o bote polveiro na economía daqui, na economía da xente de Bueu, temos que remontarnos un pouquinho máis atrás e falar da importancia en xeral da pesca. Destacamos a pesca do pulpo porque é unha das poucas especies que estaba reglamentada polas ordenanzas de pesca. Eso demostra a súa importancia. Por exemplo, non había ordenanzas de pesca que regulasen a captura da faneca. Xa en 1542, unha ordenanza de pesca mostraba unha severidade tremenda para as embarcacións que puideran alterar o período de veda. Amenazábaos incluso con queimarlles o barco. O sea, xa acercándonos máis, entre os anos 30 e 1950, a captura de pesca, a captura de pulpo na lonxa de Bueu cuantificábase en aproximadamente 500.000 kilos. Rondaba sempre os 500.000 kilos, que ao mellor parecenos unha cantidad pequena, pero había que pensar que en aquel entón o pulpo era pescado un a un coa liña, non era con nasas como agora. Entonces, eso era unha cantidad importante e ao mesmo tempo supón que ten que haber unha gran cantidad de embarcacións que anden a esa faena da captura do pulpo. Nos anos 50, hasta os anos 50 aproximadamente, podía haber aquí no porto de Bueu sobre uns máis de 100 barcos pequenos, barcos como este, como o bote polveiro, dedicados á captura do pulpo. Temos que pensar que alrededor destas embarcacións a xente facía vida. Era o que había, era un medio de subsistencia, tanto para o carpintero que as facía, como un medio de vida para o mariñeiro que se empregaba para traballar. Entón era todo, era o mundo. Alrededor desto era a industria que había. Cada barco era unha empresa que daba de comer unha familia. E iso é a importancia que ten, e iso desde a asociación consideramos que non se debe de perder, non se debe de esquecer. Todo o que é o mundo das asociacións é bastante complicado porque implica un traballo que non ten unha remuneración. Entón, é moi complicado. Nos, pois, realmente temos 100 e algo de socios, pero realmente xente activa somos unha docena, máis ou menos. Pero non só nos acontece a nós, acontece todo o que son as asociacións, porque implica un traballo, un esforzo, e ten unha contrapartida pequena. A sociedade é moi pouco agradecida, porque realmente non só nos pasa a nós, pasa a outras asociacións que cando din está aí por algo será. Non realmente estás por nada. O Marqués de Ensenada, no catastro do Marqués de Ensenada, cando fala no Real de Legos, cando fala da xente de Bueu, fala de mariñeiros e labradores que comparten ambas tareas. É dicir, co sacho e a patela estaban no mesmo eido. E precisamente referíase a esos mariñeiros, pequenos armadores que eran propietarios dunha embarcación como bote polveiro ou camelas ou algo así, que eran donos da súa propia embarcación e entonces cando necesitaban quedarse en terra para facer as faenas do campo, quedábanse porque non tiñan que darlle contas a naide. E cando podían iban ao mar, que era co que se complementaban esa economía familiar do campo e o mar. A pesca de cordel e o uso do bote é unha economía de subsistencia. Realmente, a maioría dos pescadores non a tiñan como única actividade. Realmente, en Galicia, cada un tiña a súa finquiña pequeniña, e un pouquinho dunha cousa, outro pouquinho de outra. É unha economía de subsistencia, de tirar, que eso vai cambiando co paso dos anos, coa aparición do motor, con poder ter máis capturas, coas melloras da comunicación, de poder exportar esas capturas a outras zonas, e eso vai un pouquinho desenrolando e o que motiva esa desaparición, porque esa pesca de cordel é subsistencia, para vivir e nada menos. Empezou o doalo porque os mariñeiros empezaron, algúns deles, a marcharse a pesca de altura, e cando empezou a explotar o que é o gran sol e todo aí, e que eran, claro, pescas máis rentables, máis seguras, a xuventude, sobre todo, empezou a fugir, e os barcos foron quedando, os botes polveiros foron inda menos,
hasta que desapareceron completamente. Casto San Pedro, o historiador Casto San Pedro, dicía del que os botes de bueu parecían galos polo ben que navegan. Daí ven o dos galos, e colleron o nome desta cita de Casto San Pedro, non? E, efectivamente, o polvo sigue tendo importancia inda hoxe. A lonxa de bueu, unha das maiores facturacións que nos presenta é precisamente do polvo, que está mantendo un precio moi estable. O bote polveiro ten unhas características común coa lancha aceiteira, que é un pouco a embarcación de referencia, pois é unha embarcación máis grande e que tiña unha distribución xeográfica de prácticamente desde as rías baixas hasta as rías altas. E digamos que ten ese, podemos dicir que é desa familia da lancha aceiteira, comparte similitudes tanto nas formas como nas propias pezas e nas propias partes da embarcación. E acadou estas formas porque o carpinteiro de Ribeira iba satisfacendo as exixencias que lle pedía o mariñeiro no uso da embarcación. É unha embarcación con unha arquitectura simétrica de dúas proas, a proa e popa, e a característica deste bote polveiro de bueu é que non exactamente, pero casi sempre, a eslora, o largo do barco, é o doble da manga, o doble do ancho. E logo, ten outra característica, é que o pantoque, que é esa panza que ten o barco, esa panza que ten, está moi desarrollado. Está moi desarrollado. Isto dalle gran estabilidade. Como vedes, é un barco coa proa un pouco lanzada, o cal fai un barco arrufado, un barco que se enfrenta ao mar e domina o mar, non domina o mar a ele. E ten unha pequena curvatura que é o insigne do barco, e a proa, como vedes, lanzada entre verticales, hai unha distancia de 62 centímetros na proa e 35 no codaste, e está dividido, vamos a dividilo en varias partes. A primeira parte, contando dende a proa hacia a popa, chamámoslle a tilla. Este tramo cuberto é a tilla. Na tilla topamos o talmo, que é ese zapón, esa entrada para baixar a ela, e topamos a fogonadura, que é onde está metido o palo. Pola fogonadura, o palo entra hasta a quilla e apóiase nunha peza que hai abaixo que lle chaman a pica. Aquí non a vemos. E aquí hai unhas muescas onde se encasta. Aquí ten un pau calquera, pero non é así. O tiñen era un pau horizontal que se metía para regular a inclinación do palo según o vento que houbera. Esta peza chamase o mollete. O mollete. Logo, seguindo o que é a quilla para diante, a outra parte do barco chamase o medio. Este espacio de aquí, que é normalmente onde se situaba o mariñeiro na súa faena. O seguinte pedazo, o seguinte tramo, chamase a cadeira, e o final, o tramo final, chamase a chupeta, a pana, chamase a pana. E polo corredor, sigue da tilla, sigue o corredor e remata naquele pedacinho pequeno da popa que se chama a chupeta, que fai ao mesmo tempo unha oquedad onde un mariñeiro guardaba algunhas cousas pequenas, normalmente o pan que levaba, o agua. Teñen na parte de proa unha pequena cuberta, a tilla, teñen os corredores polo lado e a chopeta na popa. E despois o espacio solía estar dividido en tres zonas. A pana, que era unha especie pequena onde estaba situado o patrón, o medio, un espacio entre dous bancos, que en algunhas ocasións podíase facer un viveiro, isto é, que se levantaban dous mamparos e se facían
buracos para que entrara agua e ter cebo vivo para a pesca de cordero e a cadeira pegada aquí. É unha embarcación banceada a tope, o sea, o forro da embarcación vai pegado un co outro, vai a tope. Na trilla topamos o talmo, que é ese zapón, esa entrada para baixar a ela, e topamos a fogonadura, que é onde está metido o palo. Pola fogonadura, o palo entra hasta a quilla e apóiase nunha peza que hai abaixo que chaman a pica. Aquí non a vemos. E aquí hai unhas muescas onde se encasta. Aquí ten un pau calquera, pero non é así. O tiñen era un pau horizontal que se metía para regular a inclinación do palo según o vento que houbera. Esta peza chamase o mollete. Logo, outra peza importante, temos a remadoura, que esta, como vedes, é unha peza robusta, porque esta embarcación leva tamén un gran remo, que falaremos dele. Leva un gran remo. Como vedes, aquí o tengo, mira. É un remo largo, un remo que mide 4 metros, está en dúas pezas. En cuanto a propulsión do barco, pode ser a remo ou a vela. Esta embarcación, no seu principio, utilizaba unha vela latina. Utilizaba unha vela latina, vela de relinga, que tamén se chamaba, que levaba unha verga moi grande, empalmada en dúas partes, a antena e o carro, pero que, efectivamente, foi evolucionando coas traineras que viñeron de Asturias e por aí, que traían esta vela mística, esta vela trapezoidal mística, e veuse que, efectivamente, a esta embarcación íalle mellor esta vela, a vela mística, a vela guaira, que tamén se chama, que a vela latina que usaban antes. Outra importancia deste pantoque tan desarrollado e tan potente é a resistencia que lle ofrece o vento. Cando o barco escora, aumenta grandemente a superficie no contacto coa agua. Entón tamén aganta unha boa vela e un bo vento. É un barco, como vos dixen, moi arrufado e cando navega ten un navegar moi bonito. Os botes polveiros normalmente eran de sobre 4 metros, ainda que ten habido botes, según me contaron os vellos, que de 9, 10 metros xa non eran de polvo, xa non andaban a polvo. Eran moi armatrostes, andaban con redes, xa serían botes eiteiros, máis que polveiros. No, ao contrario, é onde uns barcos máis fáciles de facer. Dentro da gama de barcos é onde máis fácil de facer, porque tendo unha madeira boa, non é moi complicado. Pois todo depois empeza que veña un cargarcho, que os barcos sempre fixeran por encarga, se fixeran non é facer é por vendelo, senón sempre fixeran por encarga. É un armador, carche un bote ou un barco, como quere, as dimensións máis ou menos, as medidas, e faz unha maqueta. Esa maqueta faz un plano, e depois dese plano levalo, ese plano pois faz o barco. A maqueta, normalmente non facemos unha maqueta unha peza, nin o barco, senón que se fai unha maqueta, faise en tiras de 10 centímetros. Faise en tiras, porque depois as tiras, claro, tiños que explicar, depois as tiras é o que che fan o plano, márcalos nunha tal, e cada un dache unha forma. Esa forma son as cuadernas. Como todas as cousas, depende da xente, claro. Pero, bueno, para un par de homes, porque máis non poden traballar, non sei, 15 días, 3 semanas, ou así, podense facer 2 homes. Podíase facer, vamos. Normalmente estes barcos carenábanse con alquitrán por adentro e con patente,
con patente, que é esa pintura colorada, que lle daban a esta zona de flotación, que lle daban por abaixo, porque era antialgas, claro, levaban antialgas. E logo, casi todos os botes pintaban de azul, como está este pintado. Un azul máis ou menos intenso, pero casi todos pintaban de azul. E as dornas de negro. A dorna pintaba de negro. Me preguntábame pola construción do barco e se era cara tal. Pois sí, dentro da forma de construir o barco é unha forma cara, que é moi robusto, moi potente, é unha construcción realmente cara, sí. Non era barata. E, sobre todo, naquele entón, o mariñeiro tiña poucos cartos. Ese non, depende, os costes son uns costes máis ou menos de produción e a veces deixaban algo e a veces non deixaban nada. Depende como asustarse, como é o traballo que hai, depois hai, o sea, eso é podes valer un barco de 1.000 euros, a mellor, ou de 3.000 ou así, un bote hasta un barco de 500.000, de 500 ou 600.000 euros, ou eso, depende. O último que se fixe aquí, que o que fixeron as lagoas, costaron 1 millón de pesetas. O que fixo as lagoas. Pero claro, daquele entón, eu non, precios daquele entón non che podo dicir, porque, como eu digo disparate. Pero sí, hai que valorarlo non o que costaba naquele momento, senón o que costaba co que se dispuña, o que ganaba o mariñeiro. Polveiro, fixe 3 ou 4, que eu xa non me dedicaba. Meu pai sí, eu ainda me acordo de rapaz pequeno e tal, meu pai tiña feito algúns e tal, pero eu xa non, prácticamente non fixe. Como non fixe ningún adorno, eu nunca fixe un adorno. Pescar polvos. Pescaban polvos, dentro da que a ría, salían un pouco por fora de ons, pero bueno, máis que nada era pescar polvos, ou ben con rañas ou ben con especies. Normalmente todo o que o pulpo e o marisco son peixes de inverno. De feito, agora estamos a principios de maio e é cando comenzan a veda do pulpo, porque xa está, digamos, está flaco, non ten comida. Come principalmente marisco e os mariscos son de inverno. Xeralmente no inverno cando está mellor. Se un bote polveiro pode levar unha persona sola con un vento razonable. Se pasa de forza 8 é imposible navegar en calquer barco destes pequenos. Pero con un vento aceitoso, con un vento razonable, non hai dificultad ninguna. E agora vamos a falar da liña, que é outro elemento importante na pesca do pulpo. Esta é a liña que pode ou non pode levar como vedes, leva aquí 2 anzós, pero o normal é que non leve anzós. Incluso nas ordenanzas de pesca, sobre todo en certos períodos do ano, prohibíanlle poñerlle anzós aquí a garaveta. A raña é digamos, un seixo, unha pedra pequeniña, que ten amarrada un pau, e a este seixo se amarra o cangreso coas patas hacia arriba para que se mova e atrae o pulpo. E despois esta raña podía ter ou non no seu extremo uns anzóis para enganchar o pulpo. E isto se arrastra, porque se arrastraba por o mar, evidentemente se arrastra polo fondo do mar e fai que o polvo o polvo é un depredador moi agresivo, se lance a él. Entón o pescador, cando sinta o tirón, vai levantando e xusto antes de que o polvo saia á superficie, enganchábano con un trueno, un gano. Outra peza importante
os pertrechos do barco é esta. Isto, un pouco por deformación, chamanlle cebeiro. Cebeiro. Aparecen os nombres como cebeiro. Pero, en cambio, é ceibeiro. O que pasa é que muitas veces suprimimos vocales no uso cotidiano por facilidade, pero ser é ceibeiro. E vamos a decir o porqué ceibeiro e para que sirve. Cando o mariñeiro que vai pescando leva a liña polo fondo do mar e vai arrastrando vai camiñando e tal, muitas veces queda enganchada, ben sea en un carrumeiro ou ben sea en unha rocha ou en algún calquer cousa que haya no fondo do mar. Queda a liña presa. Entón, cando lle queda a liña presa, para soltala, mándalle este aparato. O sea, isto átase con outra liña e con estes cordeles que leva aquí en un lado e no outro, átase así ao redor da liña que está pescando, a liña vai por aquí e mándase ao fondo, e ao caer, pois, hacia un lado ou hacia outro, arrastra a liña e pode soltala. Non é que a solte sempre, pero inténtalo varias veces, dalle un pouco para diante, un pouco para atrás, hasta conseguir soltar a liña. Por iso, soltala quer dicir ceibala, librala. De aí o nome de ceibeiro. E tamén aí a contracción é todo costado. Bueno, pues, outro aparato de pesca, pues este é a cubeta. A cubeta normalmente son de 6 kilos de pulpo, unha cubeta son 6 kilos. E utilizaba pues, para transportar, para baldear, para sacar cousas do barco, agua do barco, ou para levarlo Realmente os mariñeiros iban cedo a levantar o día, pois marchaban para o mar, collían o bote polveiro e se había vento, pois íbanse a onde eles pensaban que podía coller máis polvos. Se non nos collían aí, pois iban a outro lado. Era botar prácticamente todo o día hasta 7 da tarde. Como dicen antes, a 7 da tarde viñan para cá todos para a terra, a ver quen chegaba antes para conter mellor. Era unha estampa moi bonita. Empecé a navegar, era todo dificultades. Eu, por suerte, collín un bote polveiro que había diante da miña casa, na Capela Vella, que agora non existe. No baixo había un bote que era do pai dun amigo meu, que estaba embarcado, tanto o pai como o amigo meu. E pedinlle unha vela a outro compañeiro, e coa vela dunha adorna e co bote, pois empecé a xogar co barco. Ao principio eran todo complicacións, o sea, non sabía nada, nadie me enseñaba nada, de vez en cando algún vello berrábame desde o peirao, dicíndome que era un burro, que non sei que, e bueno, a base de virar e volver a virar, e ir por un lado, ir por outro, deixar que o vento me levara, despois non era capaz de volver, tiña que vir a remos, pois a base de ir espabilando, pois se entrou 4, que eu se non me dedicaba. Meu pai sí, eu ainda me acordo de rapaz pequeno e tal, meu pai tiña feito algúns e tal, pero eu xa non, prácticamente non fixe. Como non fixe ningún adorno, eu nunca fixe un adorno. Entón a adorna estaba desaparecida. Entón eu nunca, porque a adorna se debe recuperar agora, cando pasaron aí en Arousa, a facer unhas tornas e tal, e agora, pois, bueno, hai bastantes, pero non. Na pesca, estes barcos salían a pescar aproximadamente as obras 6 da mañán ou así, salían os mariñeiros a pescar, e os mares deles
Normalmente era hacia a Illa de Ons, hacia a boca entre a Illa de Ons e Camicastro, na salida hacia a Ría de Arousa, frente á costa de Sanxenxo, que chamaban a Serra, e logo depois pola ría, que é cando pescaban por aquí, pola costa de aquí da parte de Loira, Bueu, por aí, éramos da ría. E sobre as 2 da tarde, recollían as liñas, salían de mañá, de madrugada, e as 2 da tarde era un auténtico espectáculo. Ver, estabas atento desde un punto, desde un mirador alto, ver como empezaban a subirse puntiños blancos, empezaban a aparecer no mar puntiños blancos, que eran as velas destes barcos, e viñan todos navegando a converser o porto de Bueu. Era unha regata de competición, de feito eu era, porque que ocorría? Que normalmente a primeira tanda, o sea, digo tanda porque a venda do pulpo dividíase en tandas. Os compradores dicían, bueno, ti chegabas coa cubeta na lonxa, e poñíanse así, a guilera, e ias poñendo a cubeta no chan, e formaban o comprador, bueno, subestamos isto, según os kilos que máis ou menos eu tiña interés, que podía ser 1.400 kilos, 800 kilos, e logo depois facíase unha segunda tanda, e outra terceira tanda, e normalmente a primeira tanda era sempre a que tiña mellor precio. Bueno, unha experiencia moi bonita foi de neno, meu pai era vendedor de lonxa, e a 7 da tarde, 7:30 da tarde, no verán, velos chegar todos en Ringleira, era como ver unhas 30 velas vindo uns da parte de Udra, outros que viñan de Ons, outros que viñan de dentro da ría, era unha imagen moi bonita. Despois anécdotas, bueno, unha vez enseñando aos rapaces a navegar, pois puseme chulito no costado e caín ao mar. Bueno, a verdade é que podía haberme agarrado, pero dixen, bueno, vamos a facer a maniobra de home a agua e a ver como responde esta xente. E, bueno, moi ben, dixen, oi, tranquilo, seguir navegando, cando estedes conscientes do que está pasando, dades a volta e vindesme a buscar. Efectivamente, anduveron como 20 metros, viraron en redondo e xa me colleron. Antes por aquí era onde entraban os barcos no inverno para abrigalos, e atrás había unha lagoa, de algo que chaman as lagoas, e chegaban hasta lá, esta iglesia, os barcos no inverno. E era un verdadeiro espectáculo velos ver desde por aí, todo ese chiño de puntos blancos que viñan a converser ao porto de Bueu. E cunha particularidade, a pesar de que todos eran iguales, máis ou menos do mesmo color, todos blancos, todo tal, os mariñeiros tiñan unha habilidade para distinguir que barco era. Eu tiña un tío mariñeiro, meu mariñeiro, e a veces estábamos os dous arriba, eu vivía aí arriba na graña, e digo, oi, mira, aquel é o baleo, e ven, acaba de levantar o baleo, aquel é Quiño, aquel... Dábamos o nombre de todos os barcos que iba levantando, porque se tiña un remendo na vela, outro que se tiña non sei que. Eles tiñan as súas puntos de identificación, e eles desde arriba diferenciaban que barcos viñan e tal, e era, xa vos digo, un espectáculo perfecto. Paulatinamente está vencellado a aparición do motor. Era unha embarcación pensada para navegar a vela, cunhas formas moi boas para a vela, pero as embarcacións que son boas para a vela non son boas para o motor, porque ten unhas características totalmente opostas. Entón, a partir dos anos 60, empezaron a desaparecer. Foi un proceso de normal, o sea, eran os botes, aquí había toda esta playa, sobre todo o sábado, que era cando venían pola tarde, había botes e aquí non había unha casa que non tuera un bote ou dous.
Depois viñeron a evolución, viñeron os motores, viñeron a xente, os mismos mariñeiros, empezaron a marchar para o Bacalao, para o Gran Sol, para os barcos de altura, depois viñeron motores. E é moi curioso porque desaparece a embarcación, ou vai desaparecendo a embarcación pouco a pouco, pero ese uso que estaba destinado a embarcación, que era a pesca de cordel, a pesca do pulpo, non desaparece. Entonces, os armadores van cambiando os antigos cascos dos polveiros e facendo barcos novos adaptados ao motor, que ainda podemos ver en Bueu. Estas embarcacións xa teñen forma como os barcos modernos. De feito, son cascos de barcos modernos en pequeniño. Pero é moi curioso porque siguen empregando, por exemplo, eses remos tan grandes e tan característicos dos polveiros que usan para propulsarse, siguen os usando. E desas embarcacións, inda que xa desapareceron moitas, ainda debe haber media docena amarrados no pantanal. Coa chegada do motor e coas novas necesidades, o crecimiento económico e todo isto, se fixo necesario que a pesca fora máis productiva. E iso só se consigue aplicando as novas tecnologías e modernizando o sector. Está claro que a pesca de cordel é unha cousa casi que de subsistencia, non se nera as capturas suficientes como para facer un despunte e poder, digamos, salir dese ciclo, ¿no? que é unha economía de subsistencia. Entonces, a aparición das embarcacións a motor, o aumento da capacidade das embarcacións, pois produción, o uso da NASA, e que foi principalmente quen desplazou a pesca con raña. Ao vir isto, bueno, recuperouse, non se recuperou como un arte de traballo, senón como tipo casi musístico. Bueno, eles andan co ele, non é o mismo, pero non é... Non sei, non é que se recuperara para o fin que tiña antes, non? Recuperouse en plan de, bueno, isto é o que había, isto é tal... Como isto que non se recuperou, non vai a ser o que era, non? Na Illa da Arousa hai un movimento cultural moi grande, un movimento asociacionista moi grande, e ali o tema das embarcacións ten moito pulo. Eles foron os primeiros que empezaron co tema das regatas de Dornas, e é moi curioso porque esta xente tuvo a oportunidade de que estes vellos que navegaran a vela, ao ver que os mozos estaban facendo estas regatas, foron os fallados, recuperaron esas velas vellas e navegaron con eles nas regatas. Entón, eles tuveron a sorte de que non hubo un corte xeracional. Os vellos e os novos conviviron. Tanto un espacio pequeno, pero conviviron, non hubo esa perda. Aquí en Bueu, desgraciadamente, hubo un corte. Ningún vello dos que navegou a vela navegou cos barcos da asociación. Un corte total. Desapareceron todos. Ao final, vireinos a apodrecer nas playas tirados e algúns estalar enqueixidos nas fogueiras de San Xoán. Ao final terminaban por botar os arder.